Ola, moi bo día. Saúdos a todos os galegos do mundo. Hoxe estou en Maceda porque as Anduriñas inicia un novo camiño por o conxunto do globo. Xa temos máis de 40 centros galegos onde se vai a ver o documental Anduriña. Atentos todos, a partir do 30 de outubro empeza a emisión nos centros galegos do exterior do documental Anduriña, muller de ida e volta, pero temos as protagonistas para que nos lo conten. Eu son Dolores, e chamome Fito, chámame Baruza. Hola, eu chamome Elvira, e chamome María Dolores. Eu chamome Francisca. Eu son Mari, eu chamome María Rosa. Eu chamome Emilia, chamome Pacita. Victoria solo. Ola, eu son Cristina Pascual, son a directora da peza documental Anduriña, muller de ida e volta. Podedes vela a partir do 30 de outubro, porque cada historia é unha ensinanza, e a súa vida é a memoria dun pobo, do noso pobo. Non vos perdades!